Bueno, boas tardes a todos. Primeramente, gracias por vir a este acto. Como sabedes, pois este fin de semana vamos a organizar o primeiro memorial pois para facer un creo que é o máis que merecido homenaxe a nosa compañeira Gema, que, bueno, como moito sabedes, o vai a facer agora un ano, pois que a perdimos despois dunha loita contra o cancro que afrontou con valentía e bueno, pois vamos a renderlle un homenaje que eu penso que é máis que merecido. Vamos a disputar este sábado. Consistirá en un partido entre os nosos clubes mesturados, Irmandiños e BRHs, contra un combinado dos mellores xogadores que hai ahora mismo no fútbol gaélico aquí en Galicia. Quero agradecer aquí a presencia de Cina Neira como presidenta da Xunta Local da Estrada da Asociación contra o Cancro. Este fin de semana imos aproveitar este evento para colaborar con eles, para, bueno, eles pois coincidiron en axudarnos. Vais a cobrar unha entrada simbólica de 1 euro que será donada íntegramente á asociación, e aparte todos os beneficios que se faga de cantina tamén irán íntegros para a asociación. Podo adiantarvos, isto é algo que non estaba anunciado, que na directiva de Irmandiños acordamos que todos os socios, membros do clube, directiva e xogadores, partamos con un donativo mínimo de 5 euros para, bueno, pues, a ver se vos animades todos a donar un poquinho máis. Eu, a nivel personal, quería comentar que na Asociación contra o Cancro creo que socialmente quizá non lle damos toda a importancia que teñen. É xente que traballa diariamente contra esta plaga que, bueno, creo que todos nós seguro que temos algún familiar, algún amigo, algún coñecido, pois que sufrimos esta... que sufriron esa enfermidade, e eu creo que quizá eu, polo menos, non era o suficientemente consciente da importancia que ten apoiálos. Eu hoxe, pois, abro-vos a porta do club para todo o que necesitedes, calquer acto que teñades, pois tendes as portas abertas. E, bueno, darvos as gracias tamén as distintas personalidades que estades hoxe aquí, empezando por o noso padriño, por Marque, que, bueno, como todos sabemos, pois recentemente foi campeón bueno, no 2013, campeón da Volta a Portugal. Aquí xa tiro de chuleta porque a improvisación non me dá para todo. Vale, entonces Alfonso Vázquez, campeón galego de motociclismo Superstock. Cristóbal Dios, bueno, con Cristóbal xa me teño que parar máis tempo porque segundo clasificado absoluto e primeiro sub-23 no campeonato ibérico de triatlón de media distancia, primeiro clasificado sub-23 no campeonato gallego de media distancia, segundo clasificado absoluto no campeonato gallego de media distancia e segundo sub-23 no campeonato de España de media distancia 2014. Aparte del, bueno, pois o mencionado Alex Marque, Óscar González, campeón de España contra reloj sub-23, Pablo San Martín, que foi campeón de Europa de bádminton ca selección española e acumula 13 medallas nos campeonatos de España. David Vázquez, que non sei onde está por ali, que aparte de ser subcampeón de España de rally 2013, hoxe corre o Mundial de Rally, se tuvo o privilegio de ser un dos que empezaron en Irmandiños, que eu penso que foi un impulso que dou na súa carreira poder empezar con nós. E, por suposto, darlle as gracias tamén a Perfecto e a Inés, porque unha vez máis, pois vamos a contar con vós en un acto. Sei que a veces quizá non é o máis cómodo lembrar certas situacións, pero dámosvos as gracias por atendernos unha vez máis. E olvidábame que me están avisando a Chelo do Rejo, que tamén anda por aí, e que tamén que lle agradecemos a súa presencia.
coñecida por, bueno, a Ciudad TVG, participou en Tourilandia, Solaina, bueno, en fin. Nada, remarcar que este sábado agardamos vervos a todos por ali. Vamos, creo que a darlle un homenaxe que o homenaxe que Gema se merece. O grupo de rapazas que vedes aquí, que nos últimos anos prácticamente están arrasando en todas as competicións, tanto en Galicia como a nivel nacional, pois en boa medida é obra dela, porque ela foi a impulsora. Pode decir mellor que min Andrea, a nosa presidenta, que era amiga íntima dela, e bueno, Gema foi unha impulsora do fútbol gaélico aquí na Estrada, e sin ela nada do que temos hoxe pois tería sentido. E bueno, pola miña parte, se alguén da mesa quere decir algo, eu invítolle a... Nada, pois de parte da asociación da xunta local a que pertenecemos, da Asociación Española contra o Cancro, pertenecemos á Asociación Española contra o Cancro de Pontevedra, e darvos as gracias por achegarse a nós e darnos ser solidarios. A Asociación Española contra o Cancro está para axudar aos enfermos, para as súas familias, acompañalos en calquer momento, sempre que alguén teña algún problema, pois con acercarse a nós, ou serán tanto os enfermos como os familiares serán atendidos pola asociación. E moitas gracias a todos. Tamén queremos ter un momento de gracias e de recordo para esta rapaza que tan deportivamente si foi falleceu con esta lacra de enfermedad. Bueno, pues por a miña parte simplemente decir que bueno, que esta é unha bonita máis homenaxe a Gema e que bueno, que en Bandiños, pois a verdade é que se ve desde fora toda unha familia e toda unida e algo merecido, e xa sabedes, esperemos ter o campo cheo e canto máis estemos, pois máis axudamos a esta enfermidade. Porque darvos as gracias a todos, nós nos sentimos orgullosos dela, pero máis orgullosos nos sentimos de todo o que cultivou, que non sei, pois nin teríamos estas amistades que temos agora, nin teríamos tantos conocidos. Darvos as gracias por todo, como se portaron con ela, e nada máis.